Ben, boas tardes a todos, grazas por acudirdes ao noso chamado e tamén saúdo os que nos están a seguir e os que nos seguirán tamén máis para diante no futuro a través de internet, porque, como sabedes, todas as nosas actividades, xa desde moito antes da pandemia, son transmitidas e gravadas e quedan sempre aí para a posteridade como un documento que recolle todas as intervencións e os debates das actividades que se fan baixo teito, non? Hoxe reúnenos de novo un autor ben coñecido, neste caso Laxeiro, nun ciclo organizado pola sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas da Consellería de Cultura Galega, por iso está connosco tamén Manuel Quintana, que é o coordinador desta sección, que é a segunda dun ciclo que chamamos Revisitando a Nosa Arte, non? Como consta aquí, debaixo, como subtítulo, debaixo do nome do propio Laxeiro, que xa en por si o podía decir todo, non? Realmente, é non sei se é unha feliz coincidencia ou se que as cousas tiñan que ser así necesariamente, non? É dicir, este ciclo Revisitando a Nosa Arte que organiza a sección de arte, ven a poñer o acento en revisitar aqueles autores e autoras que puxeron como os cimentos da renovación da arte contemporánea en Galicia no campo da pintura, fundamentalmente, que é o que isto se dedica, non? Nun ano en que nós mesmos, dentro da propia programación do Consello, tiñamos xa tamén abertas outras liñas que revisitaban outros espazos, non? É dicir, nós levamos todo o ano cunha liña importante dentro das 4 liñas temáticas que planificamos para este ano, que nós chamamos a foxa da autonomía, non? Que ten como obxectivo, no tempo en que Galicia estaba conmemorando xa os 40 anos de estatuto, nos pensamos que había que poñer o acento non só en lembrar os 40 anos da proclamación do Estatuto da Autonomía, senón de maneira moi fundamental en ver como nas décadas anteriores á propia programación do Estatuto se chegara a iso, non? É dicir, en facer ver como a Galicia do século XX, xa durante o franquismo, incluso desde antes, fora dando pasos cara o que logo acabou vindo e que non foi unha especie de milagre que se producira de maneira espontánea e inesperada, senón como consecuencia dunha deriva que desde os distintos ámbitos da sociedade e da cultura galega xa iban levando hasta ali, non? É dicir, os movimentos políticos, os movimentos sindicais, o asociacionismo cidadán, os propios movimentos alrededor da cultura, a renovación da creación contemporánea en Galicia, o distinto tipo de artes, non somente nas artes visuais, etc. E, ao mesmo tempo, que queríamos tamén ver ata que punto todos eses procesos que se viñeran dando xa, como digo, desde as últimas décadas do franquismo e xa tamén no momento en que recuperamos a democracia, seguían estando vixentes ou non, ou xa había que dar xa debates de outro tipo, non? Quer dizer, que tamén, de alguma maneira, nesa espírito de cunha certa ollada xa de décadas, volver a vista as importantes aportacións que se foran producindo en distintos campos que teñen que ver coa cultura no século XX, está tamén, creo, este ciclo que programa de maneira autónoma a sección de arte. E tamén a outra coincidencia é Laxeiro, non? É dicir, cando, non sei se no momento en que a sección empezou a programar isto xa sabíamos ou non que Laxeiro era o persoeiro a que este ano se dedicaba o tal, quer dizer que de alguna maneira tamén volver a visitar non somente a él, sino a outros compañeiros que sentaron as bases na renovación da creación contemporánea en Galicia, non? Por tanto, esperamos que desta segunda xornada saian vostedes tan satisfeitos como saíron os asistentes da primeira xornada da Roda de Maside, e desde xa quedan convidados a todas as que van vir a continuación. Doi a palabra a Manuel Quintana, a que lle agradezo o esforzo que fai a sección nese tipo de programacións, e logo a Derella Mai Díaz, que realmente é a que programou, coordinou e vai conducir a xornada de hoxe. Gracias tamén.
Ben, boa tarde, gracias a todos vostedes por estar aquí. Ben, como xa decía a presidenta, esta xornada nace de a programación que anualmente leva adiante a sección de Creación e Arte Visual Contemporánea do Consello da Cultura Galega, que en este caso que coordino eu debido á miña presencia no Consello da Cultura en nome da Real Academia Galega de Belas Artes. E tamén, como decía ela, lóxicamente, si hai unha relación entre Laxeiro e o Día das Artes adicado a Laxeiro este ano, o día que celebrouse o día 1 de abril deste ano na Academia e posteriormente o día 8 en Alén. Efectivamente, nós sabíamos xa que Laxeiro adicábase ao Día das Artes Galegas do ano 22 porque foi elexido no último pleno do mes de xuño do ano 21 polo pleno da Real Academia Galega de Belas Artes como persoeiro a celebrar e homenaxear ao longo deste ano. E foi un pouco en esta circunstancia cando a sección vimos que era acaído a dedicar unha das nosas programacións ao longo do ano a revisión daqueles artistas que foron clave na trascendencia de arte contemporánea ao longo de todo o século XX. Laxeiro ocupa prácticamente todo o século XX, nace a principios de século e morre prácticamente a final de século. E o seu carón estaban esos renovadores, estaba Carlos Maside, estaba Colmeiro e estaba Luis Seoane, e tamén terá unha xornada este ano outro autor que é importante e trascendental na arte galega contemporánea, que é Arturo Souto, así como dúas mulleres, que son tres mulleres, Maruja Mayo, que terá a súa xornada o próximo mes de maio, xustamente. Julia Minguillón, que xa en outono, despois do verán, e tamén unha xornada que llevamos a dedicar a María Antonia Dans como unha persona relevante da arte galega contemporánea porque se cumplen os 100 anos do seu nacemento. Entón, isto é un pouco en síntese o que a sección programa este ano, a parte de dúas xornadas que xa fixemos, unha dedicada ao catálogo razoado e outra que se dedicará a final de ano, a última de todas este ano, que será dedicada á edición gráfica. En este programa de hoxe interveñen tres relatores que presentará Mai Díaz, que é membro da sección de Creación e Arte Visual Contemporánea e é coordinadora encargada de organizar esta xornada. E interverán Xosé Antón Castro, Cecilia do Porto e Javier Pérez Buján. E non me estendo en eles porque xa Mai fará a presentación e para non cansarlles a todos vostedes. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias, señora presidenta do Consello da Cultura, gracias por acompañarnos, señor coordinador da sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas. Gracias a todos os que nos acompañades, gracias ao que nos acompañan de xeito telemático. Boa tarde a todos. Redundando no que xa dixeron eles, o ciclo do que estamos falando, que se chama Revisando a nosa arte, que leva a sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas deste Concello, busca analizar desde distintos puntos de vista a vida, a obra e a traxectoria de artistas sobranceiros galegos da primeira mitad do século XX para resaltar a súa importancia e, sobre todo, facelos chegar a toda a cidadanía, que me parece que é unha labor importante deste Consello. Na xornada de hoxe faremos un homenaxe sentido a un devanceiro artista como é Xosé Otero Abeledo, conhecido por todos nós como Laxeiro, a quen este ano a Academia Galega de Belas Artes lle dedica o Día das Artes. Laxeiro forma parte do grupo dos novos, os renovadores, os que renovaron a arte galega na primeira mitade do século XX, xunto con Maside, con Colmeiro, con Seoane ou con Souto.
pero non me atrevo, nin terei a osadía de falar de Laseiro cando temos a 3 persoaxes especialistas na súa obra e moi bons coñecedores deles, como son Antón Castro, Cecilia do Porto e Javier Pérez Buján, que xa falarán del xa, e xa me paso a presentalos se vos parece ben. Vale. Entón,